Ola, boa tarde, son Xavier Xoane e pregúntame sobre a actualidade do que estou facendo. Pois ben, hai dous proxectos que están agora para saír xa editados. Un acaba de rematarse na imprenta, é un libro, un ensaio longo sobre Alberto Datas. Alberto Datas é un artista coruñés que pertenceu á xeración da Atlántica e daquela era máis vello, e dos que a Atlántica reivindicou, moi importante. Eu penso que dos artistas máis importantes que houve non só na Coruña, senón en Galicia. É un ensaio extenso, con moita ilustración, que penso que dará a coñecer de unha maneira máis popular a figura dun dos nosos grandes artistas. Tamén vai saír en datas moi próximas un último poemario na editorial Espiral Maior de Miguel Anxo Fernambello, que se titula Do ventre da cóbrega. O título non é moi tranquilizador. Eu penso que se está tratando de un símbolo, de alguna maneira, do mundo que estamos vivindo. Penso que estamos vivindo nun mundo que está realizando unha verdadeira metástese cara adentro. Hai un certo apodrecemento de todos os valores, unha caída dos valores éticos, políticos, sociais, culturais, e que realmente estamos situados fronte a unha verdadeira impostura histórica. Quizáis dai o malestar dese poemario que me ilusiona saia neste momento presente. Estou que querería rematar mes e medio, dous, cun ensaio sobre educación. Eu levo tempo traballando en aspectos ensaísticos relacionados co mundo da lectura, co mundo do libro, o mundo en relación coas novas tecnologías, a galaxia gutenberiana coa nova galaxia McLuhan e os novos medios, o mundo das humanidades e a súa defensa, o mundo da poesía, e estou rematando, a ver se o culmino, un ensaio sobre a educación, a importancia dunha educación humanista, sólida, que se centre fundamentalmente en crear cidadáns e non crear meramente produtores. Eu penso que estamos nun momento no que se demanda por parte económica, xa que a economía crea hexemonía, como dicía Montalbán, demándase un perfil de persoa, de individuo e de cidadán que simplemente estea formado para sair e entrar como anel ao dedo nos mecanismos laborais. Eu creo que debemos xerar un cidadán emancipado, crítico, cunha pluralidade formativa rica, que se xa capaz de entender, de intelixir o mundo no que vive.